Falábamos onte de superar a fenda dixital, de conseguir que toda a sociedade se manexe mínimamente coas novas tecnoloxías. En Galicia, hai 220 voluntarios dixitais que axudan nesta tarefa. Ademais da labor encomiable dos voluntarios, o programa é posible grazas á colaboración dun total de 41 entidades de acción voluntaria, 14 organismos colaboradores entre concellos, institucións e asociacións e 23 empresas do sector tecnolóxico que actúan como mecenas dixitais. Para seres voluntario dixital non precisas grandes coñecementos de informática, de programación, nin ser un hacker. Abonda con ser maior de idade, con ter gañas de compartir os teus coñecementos, de servir á sociedade e, por que non, de pasalo ben. Entre os obxectivos do voluntariado dixital está o de incorporar as novas tecnoloxías á vida cotiá dos galegos, usar as novas tecnoloxías para dar solución a problemas sociais, axudar na busca de emprego e, sobre todo, abrir a porta a un mundo fascinante a persoas que nunca pisaran os eidos dixitais. Compartir os coñecementos dunha forma voluntaria e altruista é unha das mellores cousas que pode facer un ser humano. Entra na páxina de voluntariado dixital e infórmate.